Manuel Baltar recibía esta mañá o presidente do Parlamento Autonómico, Miguel Santalices, que tras asinar no libro de honra da Deputación de Ourense, achegábase ata o Centro Cultural Marcos Valcárcel para visitar a exposición Galicia de Nós a Nós. A visita coincide coa semana na que celebramos o 40 aniversario da aprobación do Estatuto de Autonomía. Ese Estatuto de Autonomía co que soñaron os integrantes da xeración Nós, que foron quen posibilitaron este segundo rexurdimento e ese berce de galeguismo no que se convertiu Ourense, esa xeración Nós que o Parlamento esta mesma semana, o día 6, coincidindo con ese 40 aniversario, pois foi quen de outorgarlles con absoluta xustiza, moi acaidamente, esas medallas do Parlamento ás 4 fundacións que siguen reivindicando a figura, a trayectoria, o pensamento, divulgando a obra, neste caso de Castelao, de Losada Diéguez, de Vicente Risco e a Fundación Otero Pedrallo. Santalices destacaba o carácter galeguista, respectuoso e europeísta da xeración Nós. A xeración Nós pois é unha referencia, sobre todo tamén para todos os ourensáns. Eles, fai agora 100 anos, xa falaban de unha Galicia autonomista, unha Galicia comunidade histórica, xa defendían postulados moi interesantes para Galicia, eran cosmopolitas, eran europeístas. Uxe boa falta nos facía tamén que Europa se coordinara un pouco mellor, sobre todo nos temas que está afectando a esta pandemia e que está xerando certa inquietude en moita población. E eles tiñan esa visión claramente integradora e ao mesmo tempo tamén ese respaldo e ese apoio á nosa lingua.